Bueno, moitas gracias a, a todos por estar aquí e eh, aos eh, organizadores do Con Divulgaterra por permitirme presentar esta investigación nova sobre a actuación dun pintor do século XVI de Valladolid que traballou na nosa catedral eh, entre os anos 1570 e 1573. Imos comenzar por facer eh, un achegamento á situación que, que se viviu antes da chegada de Marcos de Torres, Eh, é xusto despois do Concilio de Trento, que, como sabedes, fixo unha catarse na Igrexa Católica, e este Concilio de Trento vai se facer en tres sesións, eh, a última, entre os anos 1562 e 1563, vai supoñer tamén a chegada dun bispo, o bispo Fernando de Bellosillo, que para nosa cidade é moi importante, porque foi, por exemplo, o que fixo que se fixese a primeira casa do Concello, a Torre das Campás, ou eh, a, a fonte que tedes na, na Porta Miñá. Nese período, entre 1567 e 1587, Fernando de Bellosillo tamén intentou que a catedral fose cada vez máis, eh, máis vela e iso vai incluir a súa decoración pictórica. Eh, nesa época tamén eh, tiñamos eh, un dos austrias maiores, Felipe II, e papas como Pío V, aí sí que va haber un, un cambio neses anos nos que traballa Marcos de Torres, Imos agora a ver o recorrido, é unha investigación de carácter documental feita nos arquivos de Lugo. Imos a comenzar por esa escritura que vedes aí, que se fixo eh, o 3 de xuño de 1570, é a pintura da nosa señora Apreñada e do Arcanxo Gabriel. Esta pintura situábase, bueno, esta decoración era sobre unhas eh, imaxes que estaban na, na zona do Trascoro, un trascoro que agora mesmo está moi cambiado porque aí actuou, a partir de 1623, Simón de Monasterio e posteriormente Fai Gabriel eh, de Casas. E, aí podedes ver a, a firma de Marcos de Torres, cando, cando os tres documentos non se ven moi ben e desver que algúns teñen humedad, eh, o mellor que se pode facer para investigar un autor é ver a súa firma, e mola ver en varias eh, seccións. Marcos de Torres vai estar moi ligado ao cabildo de Lugo, eso seguro que lle facilitou que tivese varios encargos. Aquí, además da imaxen, vai a traballar sobre todas as paredes que están na zona do Trascoro. Fixadevos que, eh, falanos aí tamén, de que manda pintar as armas do Santísimo Sacramento, recordade que se vedes, por exemplo, o escudo da cidade de Lugo, o escudo da Diputación, o escudo do Reino de Galicia, aparece ese Santísimo Sacramento que está vinculado á exposición que tedes na catedral, e... É moi importante esta transcripción que fixemos dese contrato porque falanos non só de que pinta unha estatua, senón todas as paredes, fala tamén de, de a coronación por encima de, tamén das esquinas, tamén fala das, das propias columnas. Imos ver como isto está na catedral. Aquí podedes ver, está a, a nave do Evangelio, e eh? fixaremos toda esa decoración que é do século XVI e como Marcos de Torres non só vai pintar imaxes, sino que tamén vai actuar sobre esta nave do Evangelio. Aquí podedes ver esta parte de arriba do arco e se vésemos debaixo deste de, de capitel vemos como unha cinta dorada que é a que nos dixía antes na transcripción. Marcos de Torres vai actuar sobre as partes máis relevantes que ten a catedral. Primeiro nas naves, no trascoro, pero a seguinte obra vai ser esta que vedes aquí de novo, podemos ver a súa firma, e xa nos fala da pintura do retablo. O retablo fala do retablo de Cornelis de Holanda, que se remata no ano 1538, e que o fai Cornelis de Holanda. E 32 anos despois, van de pedir que o pinte e que o limpie. Aquí podedes ver a sección que está ahora no transepto, no lado norte, do retablo que antes estaba na Capela Mayor, pero que se dividiu en dous partes a partir do ano 1767. Como podedes ver, Marcos de Torres vai pintar eh, o que son estas capas doradas, tamén a roupa das figuras. Isto é moi importante porque é a única forma de que podamos de saber que figuras son. Aquí podemos ver unha escena da transfiguración no Monte Tabor, e aí sabemos que estaría San Pedro, esta figura máis xoven sería o hermano de Santiago, que é San Xoan e Santiago. A partir de aquí podemos ir localizándonos nestas escenas que son máis corales. Marcos de Torres xa vai estar nas naves e tamén na Capela Mayor. A siguiente obra é o retablo de San Miguel. E aquí xa vedes que é o no 13 de Xullo de 1571, e aquí vai estar asociado non é a él como mestre, senón a un mestre escultor que se chama Bernardino de Jorapán, o cal llevan contratar rematar este retablo de San Miguel, que había de, deixado a meido facer o mestre Loki. Aquí non podemos asegurar que, que Marcos de Torres fose o que pintase ese retablo, pero era moi frecuente que os mestres actuaran de fiadores e logo fixesen algo nesa obra. Vou poñer un exemplo, o, reta, o tabernáculo da Capela Mayor fixo José de Lejalde e o, o fiador foi eh, Pedro Ignacio de Lizarde. E Pedro Ignacio de Lizarde vai ser, por exemplo, o que faga os capitais e as basas desa obra. A seguinte obra é a máis coñecida que temos, bueno, aquí podedes ver, esta sería a capela de San Miguel, na época na que traballou Marcos de Torres, Actualmente é a capela da Visión dos Ollos Grandes porque se fixo un trueque no ano 1726 que foi cando Fernando de Casas Novoa vai facer esa espectacular capilla barroca Actualmente a capilla de San Miguel é esta que está aquí, este sería o altar de Santa Lucía, isto é a nave da a nave da epístola, pero o retablo que temos nesta capela de San Miguel xa non é o original. A obra máis coñecida de Marcos de Torres, sen dúbida, é a siguiente. Aquí podedes ver o nome de Marcos de Torres, e tamén afirma, é o contrato para facer cinco cuadros que están agora mesmo encima do coro de Francisco de Moure. Estos cinco cuadros eran sobre a vida do patriarca José. O patriarca José localizámoslos dentro do Pentateuco, uno de libros é o Xénesis, e falanos da vida deste patriarca que tenga episodios moi coñecidos. Por exemplo, cando os seus irmáns o tiran nun pozo e logo o venden a uns comerciantes, tamén moi coñecidos os soños de Xosé, un deles é cando o faraón de Xito, ten un soño de unas vacas flacas e gordas, el interpreta o e vai conseguir un éxito nesa terra de Egipto. Vanlle pedir que faga estos cinco cuadros, en principio non onde están agora, senón, como podedes ver no título, na zona do trascoro, pero logo vanse mover. En, os cinco cuadros están explicados aquí, e teñen unha particularidade é que teñen dúas escenas. Por un lado, unha principal que podemos ver coas figuras en grande e outra sempre polo fondo onde podemos ver, por exemplo, o, o que acababa de dicir, os irmãos, os irmáns de Xosé tirando no pozo, podese ver na parte do fondo. Aquí podedes ver a obra máis conhecida de Marcos de Torres, é a única casi que aparece estudiada hasta agora, ata agora hai unha obra de García Iglesias que nos fala dos pintores manieristas e un destes é Marco, eh, Marcos de Torres, que é da de Valladolid. Aquí podes ver estes cadros. Este que está aquí aparece agora mesmo unha eh, figura do Santísimo Sacramento exposto, unha custodia tipo templete. Non sería feito por Marcos de Torres, pero sí este, este ou este, e os dous que están aquí detrás. Como vedes, eh, a obra de Marcos de Torres eh, mestúrase con todas estas obras de edade moderna, o coro que vedes aquí, é de 1621, as pinturas que podedes ver na capila maior son de 1768, máis ou menos, e o tabernáculo tamén máis ou menos desa de, de fecha. Pero o que vai facer estes cuadros é encher de significación este espacio. Recordade que dentro da catedral é un espacio sagrado, é, fora profano, co cal todas estas imaxes enxerno de significación. A última obra que podemos atopar de Marcos de Torres, poder ver aquí, isto é un libro de fábrica da Catedral do ano 1573, o 19 de febreiro, e, e, é a última obra que se atopa de Marcos de Torres. Como podedes ver, refírese ás medallas das rexas da Capila Mayor. Xa non lle queda ninguna zona máis importante na Catedral, porque xa estuvo no deambulatorio, nas naves, no retabo de Cornelis de Anda e agora na Capela Mayor é o único mestre pintor que aparece nos libros de fábrica desta época. E, repasando todos os contratos, eh, non aparece ningún outro mestre pintor que non sexa se xa se Marcos de Torres. Por iso sorprende o que vai pasar despois, é que vai aparecer un contrato para decorar un retablo de Nosa Señora de Vilabade. Nosa Señora de Vilabade está en Castro Verde, pero esa igrexa, que agora mesmo ten unha aparencia barroca, estaba vinculado ao cabildo da Catedral de Lugo. Hasta agora todas as obras que fixo Marcos de Torres non tiñan ningunha puxa, pero neste caso sí que vai ter eh, esa puxa, eh, aínda que vai poñer unha, un precio moi baixo, non a vai gañar. Vai gañar o seu maestre, o seu mestre, Bautista Celma, Eh, pensamos que despois dese, dese chasco, ou non conseguir ese, ese contrato, Marcos de Torres vai ir de Lugo e ímola a topar noutra catedral. Neste caso, en Ourense, esta sería logo a última obra de Marcos de Torres, pero que vai deixar eh, unha impronta eh, manierista en toda a catedral de Lugo, que aínda é visible, e que nos permite a, chegarnos xa vez, sempre desde un punto de vista documental, porque se non fose por estos contratos ou estos libros de fábrico non poderíamos saber de quen é esta, de quen esta obra xa que non está ninguna firmada. Hasta aquí este breve achegamento a figura de Marcos de Torres, o máis característico son esos cuadros, eh, espero que os resultase interesante. Moitas gracias.